Susto nos complexos deportivos de Noia. Na madrugada do martes, a piscina municipal e o campo de fútbol Julio Mato foron obxecto de roubo por uns ladróns encapuchados que forzaron as entradas rompendo varios cristais. Así se atopa a piscina municipal de Noia logo do roubo sofrido na madrugada do martes. Uns ladróns accederon ao edificio rompendo esta xanela para roubar diñeiro en metálico e unha impresora. Ingresaron ao edificio rompendo o cristal cunha barra de metal, o que asustou a traballadora do servizo de limpeza, que fuxiu do lugar con medo a poder ser ferida. Xa na rúa, unha parella axudouna a alertar as forzas de seguridade e ao concelleiro de Deportes. Na madrugada do luns, pois estaba a chica da limpieza dentro, empezou a escoitar uns ruidos, veu que estaban accedendo precisamente por aquel cristal da esquina, xa marchou asustada, nada, encontrou con a parella fora que lle axudou a chamar a policía, o concelleiro de Deportes que tamén pudo acercarse hasta aquí, con uns traballadores de recollida de liso puderon asustalos un pouco para botalos da instalación. Asustados pola posible chegada da Garda Civil e os berros de persoas na rúa, os ladróns abandonaron o edificio. Con todo, tempo despois volveron ingresar nel para roubar o diñeiro en efectivo e a impresora. E despois ás 4 da mañán volveu a saltar a alarma, parece ser que volveron a entrar. A Guardia Civil chegou sobre as 4:30, pero xa non estaban. Entonces, nada, levaron poucos cartos que había na caixa de cambio, unha impresora que arrancaron e de feito apareceu aí abaixo no paseo. Cando xa parecía que o vandalismo tocara teito na noite noiesa, os mesmos asaltantes volveron facer das súas no Julio Mato. Empregando tamén unha barra de metal, romperon a porta de cristal da cantina para roubar os cartos da caixa, deixando, iso si de lado, unha televisión ou un portátil. Resulta que ás 4:30 tamén entraron no campo de fútbol. Tamén romperon, entraron na cantina e tamén levaron os cartos que había na caixa, que tamén era pouca cousa. O total roubado non supera os 75 euros, pero dende o Concello de Noia lamentan ter tido suspendido momentaneamente os servizos da piscina e facer fronte aos danos materiais. Ainda non están valorados, porque, en principio hai unha rotura dun cristal aquí, outra rotura do cristal no campo de fútbol. A impresora, ao final, vamos a intentar a ver se funciona, a ver se a podemos pôr a funcionar. E os cartos económicos, que nada, estamos falando de 75 euros, tampouco non é unha cousa, son máis os danos materiales e a molestia de ter que cerrar a piscina pola mañán que outra cousa. Todos estes feitos están xa en mans da Garda Civil, que traballa para identificar os ladróns coas grabacións das cámaras de seguridade. En principio veo a Guardia Civil, estuveron tomando huellas, están comprobando os vídeos das cámaras de seguridade. Sospeitase que sí, que poda ser a mesma persona, polo que teño entendido que tamén entraron na estación de autobuses, posiblemente sea todo o mismo, pero eso non o sabemos, unha cousa é o que nós pensemos e outra cousa é o que sexa.